Los Couso, vais a ser lo próximo adestrador do Pontevedra. Gañó o Racing de Ferrol en un campo donde no gañara a ninguén, ahí en Valdebebas, y también con boas paradas como esta de Diego Rivas. Y después, además, pues remontando, ¿no? Estamos viendo este gol que, a verdade, bueno, pues... Muy desafortunado. Poco más que decir, ¿no? Hay mal fornos, ¿no? Se durmió. Era un minuto 20 y aproveitaba esa acción. Quizás ahí se lle freó un poquillo el balón, no sé. Un error en cualquier caso. E tanto de Marvin, que supera bien a Diego Rivas. En esta jugada llegaría pues o penalti que protestaron no filial do Real Madrid, no equipo de Raúl. Penalti de Ayub. Bueno, no sé cómo vedes ahí. Pódese pitar, pódese no pitar. Hombre, o árbitro non duvidou, non? Non. Sí, estaba cerca da xogada e tivo, claro. É curioso, nesta xogada sí que houve repeticións, non como hai dúas semanas no partido do Pontevedra. Sí, sí, sí. Hai que decir que estos partidos a realización é de Real Madrid Televisión. Bueno, tirou moi ben, por certo, Juan Antonio penalti. Efer Beltrán, no 40. Esta é unha fermosa xogada que nace de a portería. É a verdad que o Racing eu creo que cambiou a súa idea que tiña ao principio e está dando resultados, sobre todo máis forte en defensa, e despois corre moi ben os espacios con un gran Juan Antonio, onde conseguiu todo por arriba, e a partir desde aí creceu moitísimo o Racing. Foi un partido moi movido. Boa xeira de resultados a do Racing despois daquela mini revolución que fixera Emilio Larraz. Desde entón, 7 dos 9 últimos puntos. Despois de avisar, aparte, en roda de prensa, non sei se lembrades os seus xogadores, non? E o que vemos son tres accións consecutivas, boas oportunidades. Aiar Mental, eu creo que chegou desfogado pola carreira que botou. Despois Juan Antonio, de cabeza. E despois outra vez, Fer Beltrán, e gran parada al Tuve, xa vimos a anterior. E aquí tamén vai estar moi atinado, moi rápido. Ainda podería empatar o Real Madrid, que como dicíamos, pues está a súa segunda derrota na máis e non perder en Valdebebas. Sí. Non contaba con Rodrigo, a pesar de que non se xogaba o clásico. As tres últimas xornadas ou os tres últimos partidos do Real Madrid-Castela foron ante equipos galegos, resolvendo unos cunha vitoria, un empate e unha derrota. Estamos xa nos minutos finais e outra vez moi ben Altuve. Rapaz de 19 anos, da canteira do Real Madrid. Estamos a ver que o que fai moi ben agora o Racing, que antes lle costaba moitísimo con esta expulsión de Dani Abalo, é que é capaz de roubar a pelota. E a partir de aí monta contraataques con Armental, con xogadores rápidos que corren ben os espazos, e que era moito peligro. Pois aí está a expulsión, queda non xogará o próximo partido.